Bo día, que tal, como estades? Espero que ben. Hoxe imos retomar un tema, o da historia da lingua. Se o lembrades, nalgunha das nosas últimas aulas presenciais, falamos dos séculos escuros e da Ilustración. Os séculos escuros eran o XVI e o XVII, e a Ilustración o século XVIII. Chegábamos a ese momento do século XVI desde un momento de esplendor da lingua galega. Todo aquilo que falamos dos cancioneiros, dos trovadores, dos xograres, de como o galego era unha lingua de cultura, falado por todas as persoas e por todos os estamentos sociais. E ademais unha lingua de cultura na que se compuñan cantigas de amigo, cantigas de amor, cantigas de escarnio e maldicer. Séculos, os da Idade Media, nos que a nosa lingua era unha lingua literaria e culta e se escribía en galego tamén noutros reinos da península, non só no reino de Galiza. Despois viñeron os séculos escuros, unhos séculos onde o uso do galego caeu na literatura culta. Por qué? Porque desapareceron todas aquelas cortes de nobres galegos e foron sustituídos por nobres casteláns que trouxeron a Galiza os reis católicos. Sen nobres galegos que empregasen o galego para trovar, é dicir, como trovadores, para facer poesía, e sen nobres galegos que tivesen cortes nas que os xograres cantasen as nosas cantigas en galego, o galego desapareceu da literatura culta. Como sabedes, durante todo ese período seguiuse falando en galego. Por qué? Porque só as clases máis altas, os nobres e a igrexa falaban castelán. Agora imos falar do século XIX. O século XIX é unha pequena consecuencia, entre outras cousas, do que pasou no XVIII. O XVIII era o século da Ilustración, onde se primaban as ideas. E lembrades as ideas daquel frade do que falamos, o padre Martín Sarmiento, que decía aquilo de que non se pode aprender ignotum per ignotum en latín, que significaba non se pode aprender o descoñecido polo descoñecido. Por iso, o padre Sarmiento defendía que os rapaces estudasen en galego, porque era moi difícil que os rapaces, por exemplo, que querían ser curas, aprendesen latín aprendendo con manuais casteláns, porque non sabían falar castelán. Ademais, o padre Sarmiento, no seu coloquio de 24 gallegos rústicos, reuniu moitísimas coplas que nos daban información de sobre como era o reino de Galiza naquel momento e que pretendían recoller moitas palabras propias do galego. Entón, séculos escuros, Ilustración, séculos XVI e XVII, século XVIII, e agora chegamos ao século XIX. Século XIX que veremos por qué na nosa historia da lingua vai ata o 1916, xa en pleno século XX. O século XIX chámase o século do Rexurdimento. Por qué? Porque se volve a escribir literatura culta en galego. Pero non só iso cambia no século XIX. No século XIX, despois daqueles séculos tan duros, comeza a haber un rexurdir non só na literatura, sino cultural e social aquí, en Galiza. Hai un momento inicial que o marca, que é o da guerra contra os franceses. Na guerra contra os franceses comezáronse a escribir textos literarios e propagandísticos en galego. Por qué? Por qué? Pois porque eses textos estaban dirixidos ao pobo para que se alistase, para que loitase contra os franceses nun momento de invasión. Os franceses estaban invadindo toda a península e pedíase aos galegos que loitasen contra os franceses. Entón, lóxicamente, escribíase en galego. Por qué? Porque eses textos estaban destinados a que a xente do pobo, a xente máis humilde, que sí que conseguía ler, ou incluso aquela que non conseguindo ler, conseguía escoitar os textos que outros lle lían, o entendese. Por lo tanto, por que se escribían en galego? Para que xente entendese os textos cos que se animaba a loitar contra os franceses.
Pero posteriormente haberá tamén literatura culta. Todos sabedes quen é Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, con Cantares Gallegos, escribe en 1963 a primeira obra literaria moderna galega. É un libro de poesía no que se fala da nosa lingua, da nosa natureza, no que se fala das nosas xentes e co que se pretende dignificar o pobo traballador, o pobo mariñeiro, as súas tradicións, as súas festas, e se nos di que a nosa natureza é fermosa. É dicir, no 1963, Rosalía, que non coñecía a historia da literatura medieval, porque todo aquilo quedaba no olvido, comezou a escribir unha fantástica obra de poesía en galego. E non só foi Rosalía, despois dela viñeron Curros, que fundamentalmente escribía sobre as injustizas que se cometen contra os homes e mulleres traballadoras, contra o pobo, e Pondal, que recreou unha Galiza mítica, falando do celtismo, da historia dos celtas, como eses castros que temos aí no monte de Santa Trega. E dai saiu o himno galego. Entón, o que temos que saber aquí é que no século XIX, inicialmente, se recupera o galego para animar os galegos, o pobo, a loitar contra os franceses, e facíase en galego para que o pobo o entendese, e despois aparece a literatura culta. Lembrade que era un momento, se o século XVIII foi o século da razón, o século XIX é o século do romanticismo. E no romanticismo defendíase a singularidade dos povos, defendíase as linguas nacionais, e neste caso, a partir do romanticismo, en Galiza, houve unha burguesía, xente acomodada, xente con certo diñeiro que estaba por riba do povo en posibilidades, que defendeu que a nosa lingua era o galego e que en galego tiñamos que expresarnos. Ademais, neste renacemento literario non só haberá poesía como a de Rosalía, Curros e Pondal. Tamén presenciaremos a publicación da gramática de Saco e Arce, a gramática gallega, que é o primeiro traballo feito sobre o galego a nivel científico. Entón, xa vedes, no século XIX aparecen moitas cousas importantes para a nosa lingua. Unha literatura culta, a poesía de Rosalía, Curros e Pondal, e a gramática gallega de Saco e Arce, que é o primeiro estudo científico sobre a nosa lingua. Pero podemos dicir que porque haxa literatura culta en galego se freou a entrada do castelán como lingua en Galiza? En absoluto. Por qué? Porque se nos séculos escuros todo o povo falaba en galego, agora hai clases populares que comezan a pretender aprender castelán porque o entenden como un mecanismo de progreso social nuns casos e noutros porque a propia administración do Reino de España comeza a crear leis para que todos os cidadáns do Reino de España aprendan o español, e isto perxudica moito as outras linguas dos reinos de Galiza, ou de Cataluña, ou de Euskadi. No noso caso, o que máis nos afecta é que, comeza a aparecer a prensa, e a prensa redáctase en castelán, o que temos falado moitas veces tamén da actualidade. Agora, este ano, por fin, apareceu novamente un xornal en galego. Pero todos e todas sabemos que dos 40 canais que recibimos pola TDT, só 2 están en galego. E da moita prensa escrita que temos, só un xornal está en galego. Entón, dificilmente a nosa lingua pode verse de maneira igual ao castelán nos medios de comunicación. Pois isto ven do século XIX. No século XIX aparecen os primeiros xornais en español. Tamén aparecen as primeiras leis de educación,
nas que, contrariamente ao que decía Sarmiento, ala, se impón o castelán. É a que se chama Lei Moyano. Sei que ao mellor non vos lembrades do nome. Digo volo para que os coitedes algunha vez. Pero o importante é que saibades que aparece a prensa, que a prensa se escribe fundamentalmente en castelán, e que saibades que aparecen as primeiras leis de educación. E desde o Reino de España procúrase que todos os cidadáns aprendan en castelán e non en cada unha das diferentes linguas do reino. Tamén hai nova legislación a nivel estatal e, ademais, prodúcense dous factores que van poñer a poboación galega máis en contacto co castelán. O primeiro, chegan de fora comerciantes, os maragatos, os cataláns. Disto creo que sabemos tamén un pouquiño na Guarda e noutras zonas costeiras. Por qué? Porque os cataláns chegarían a Galiza para comezar a construir unha industria conserveira e eles aquí expresábanse en castelán, porque era o que máis preto nos podía quedar os galegos a hora de comunicarnos con eles. Non viñan os cataláns aquí falando catalán, falaban castelán porque era a maneira de se comunicar. Entón, aqueles que estaban activando a industria e que viñan de fora falaban castelán. Que pasaba? Que a xente asociaba o castelán ao diñeiro, ao progreso social. E o outro factor non era que viñera xente aquí, senón que a xente daqui tiña que sair. Por qué? Porque, aínda que houbese certa recuperación social, continuábamos a ter unha economía moi pobre, un pobo fundamentalmente campesiño, mariñeiro, que non producía excedentes. Que son os excedentes? Pois os excedentes son que, cando eu produzo patacas, teño unha parte de patacas para comer e outra parte que podo vender e así será riqueza. Pero como se producía tan pouquiño, tanto no relacionado co campo, como no relacionado coa gandeiría, como no relacionado coa pesca, o pobo non tiña excedentes, é dicir, non tiña produtos que vender para gañar diñeiro. E entón apareceu a emigración. A primeira emigración foi para as segas, é dicir, xente que ia a segar os campos, a Castela, traballos terriblemente duros, e era temporal. Despois xa apareceu a emigración a América. Algúns conseguían volver e volver ricos, pero moitos morrían alá, porque non podían volver, ou volvían na pobreza. Isto, en certa medida, sigue pasando hoxe. Sabemos que hoxe en día temos unha das xeracións de galegos máis preparadas da historia e que continuamos a exportar médicos, a exportar arquitectos, a exportar enxeñeiros a outros países de Europa, como Alemanha, Franza, Suíza, Dinamarca, Inglaterra. Entón, imos repasar como vai entrando o castelán en Galiza durante o século XIX. Irá entrando, primeiro, pola prensa escrita, segundo, pola educación, que se vai facendo cada vez máis universal, pero só en castelán. 2, polo reforzo das leis do Estado. 3, porque ven burguesía de fora, é dicir, porque ven de fora xente para facer negocios e os fai en castelán. E 4, porque a xente ten que emigrar moitas veces a América Latina e entende que para desplazarse a Argentina, a Uruguai, a Venezuela, terá que falar castelán, que é a lingua que ali se fala. Pero non todo foi malo para o galego. Como vos dixen, chegamos nesta época ata 1916 e en 1906 aparece unha das institucións máis importantes da cultura galega, a Real Academia Galega, que desde ese momento velará pola nosa lingua. E de onde sae? Había diñeiriño aquí para emprender este tipo de proxectos? Pois a Real Academia Galega é un dos moitos regalos, unha das moitas institucións, igual que publicacións de libros, que se nos fai desde o exterior, que fan os galegos que viven fora, que consiguen ter unha vida mellor, pero que se siguen preocupando polo seu país. Entón,
Sabemos que en Cuba, en outros países de América Latina, onde hai cidadáns, como pode ser o propio Curros Enríquez, que montan unha asociación para crear a Real Academia Galega, que aparecerá, como digo, no 1906. Ademais, a época dura, como digo, hasta 1916. E que fan as persoas durante estes primeiros anos do século XX? Pois durante o século XIX xa aparecera o galeguismo, é dicir, non só se escribía literatura culta, había persoas que se unían para defender os intereses de Galiza, os chamados regionalistas. E a principios do século XX aparecen as asociacións agrarias, o agrarismo. E que é o agrarismo? O agrarismo está conformado por asociacións que defenden que hai que mellorar a vida dos campesiños, que defenden que haxa adobos minerais, que haxa máis maquinaria, que non haxa que pagar os foros. Lembrades aquilo que dixemos que aparecía na Idade Media, que era que os campesiños tiñan que pagar non un arrendamento fixo polas terras, senón unha parte da súa produción. Bueno, quizás isto fose un pouquiño variable, porque sempre tiñan que pagar algo, ¿sí? Pero sabemos, e lembrámoslo daquela, que se eu traballo e me dan unha cantidade de diñeiro, vaya ben ou non a empresa, sempre vou gañar algo. En cambio, se eu planto e teño que pagar do que produzo o señor que é dono das terras, se teño unha mala colleita, vou non sufrir eu e non vou ter ingresos. E, ademais, os foros quitaban moitísima da produción dos campesiños. Por isto, eran tan importantes as asociacións agrarias, porque defendían os campesiños. E xa para acabar con esta parte, porque chegamos a 1916. Pois chegamos a 1916 porque despois de que apareza o galeguismo, despois de que aparezan os regionalistas no século XIX, que van máis alá da escrita da literatura e que defenden a identidade galega e os dereitos políticos para os galegos, despois de que apareza o agrarismo para defender os campesiños, aparecerán en 1916 as Irmandades da Fala. As Irmandades da Fala eran unha agrupación que defendía o galego, a cultura galega e que, ademais, deu lugar á existencia do Partido Galeguista, que en 1936 aprobou o Estatuto de Autonomía. Gracias a ese estatuto, temos hoxe a Xunta de Galicia e podemos, en grande medida, gobernarnos por nós mesmos. E xa case vimos todo o importante deste tema. Imos comentar por separado algún aspecto relacionado coa situación sociolingüística. Sociolingüística, é dicir, como se empregaba a lingua na sociedade. Isto xa o fomos comentando nestes minutiños atrás, pero así a todo hai un par de datos que temos que destacar. O primeiro, é unha época de penetración do castelán non só nas clases altísimas da sociedade, como víamos despois da Idade Media, na nobreza, cando chegaron os nobres casteláns, sino que agora o castelán comeza a entrar pouquiño a pouco no mundo da xente do común, da xente do pobo, polas vías que xa falamos, porque chegan empresarios e comerciantes de fora, comerciantes como os maragatos, empresarios como os cataláns que veñen a traballar no mundo da conserva, a montar aquí empresas. Entón, haberá persoas que comecen a empregar o castelán no mundo do traballo. Así a todo, non esquezamos unha cousa. Aínda neste momento, o 85% da poboación falaba galego. E aínda do 15% que non falaba só galego, moitos deles falaban galego no mundo da casa, nas conversas do día a día, e castelán para os negocios, para o traballo. E que ocasionará isto? Xa o sabedes. Vímolo na clase. Isto levarános a que se afiance a diglosia.
Lembrade que a diglosia era que cando temos dúas linguas en contacto, en moitos casos hai unha que se chama lingua A e outra lingua B. A lingua A é a que se emprega para os usos de prestixio nos medios de comunicación, xa falamos agora da prensa, nas relacións coa administración pública, é dicir, cos gobernos, falamos agora das novas leis, en moitos casos na educación, falamos agora de que o reino impuxera que a educación de todos os cidadáns tiña que ser en castelán, contrariamente ao que decía o padre Sarmiento no século anterior. E a lingua A pasa a ser a lingua do mundo dos negocios, quedando a lingua B para usos que se creen con menos estatus, moitas veces que se creen menos importantes, é dicir, a lingua que non ocupa espazos de prestixio, que é para a comunicación diaria das persoas, pero tampouco nos deixemos enganar por unha cousa. Os usos familiares son moi importantes e o galego foi conservado nas familias durante todo este tempo. Xa vedes que o 85% das persoas falaban só en galego. Pero haberá esperanza para o galego, non só por ese 85% de persoas que falan sempre en galego aínda, porque se manteñan nas familias, senón tamén porque, como dixemos, temos unha xeración de escritores e escritoras que protagoniza o rexurdimento, que volve a escribir literatura culta en galego, porque aparecen os regionalistas que defenden os dereitos políticos dos galegos, o dereito a autogobernarnos, porque aparece a primeira gramática en galego, porque aparece a Real Academia Galega, porque tamén nestes anos aparecen os agraristas que defenden os dereitos dos campesiños e o fan fundamentalmente en galego, e porque, culminando todo este proceso, en 1916 aparecen as Irmandades da Fala, as asociacións que defenden non só a nosa lingua, senón que teñamos máis posibilidades de autogoberno, que os galegos poidamos falar directamente no Reino de España e pedir que se solucionen problemas como a emigración, como os foros, e que a nosa agricultura sexa productiva, que a nosa pesca sexa productiva, é dicir, que moitos dos avances que se produciran durante a Ilustración se poñan en marcha para o noso povo. E por aquí quedamos. Espero que o vídeo vos gustase polo menos un pouquichiño así, e para ver se comprendechedes aquelo todo de que falamos, vou vos deixar aquí abaixo un cuestionario con algunhas preguntas ás que tedes que responder relacionadas con este vídeo. E sen máis, espero que esteades moi ben, que todo vaya ben nas vosas casas, lembrade sempre ese hashtag de eu fico na casa, e ata o próximo vídeo.